Perdón, onde vai Iván? Levo varios meses, 8 concretamente, esperando que pasara isto. Que ao final non ven, e ademais é o último día. É que hoxe o último día non está aquí. Isto é unha decepción. Bastante grande. Eu, cando fale con el, seguramente que agora non me colle o teléfono porque sabe que... Porque sabe que lle vas botar unha boa. Eso mismo. Pois non sei, que é iso? Se non sabes que facer, que camiño recorrer, eu teño algo para propoñer. Se te gusta barallar con micro ou por Instagram, xa non temos máis lo que falar. Así que súmate, os que aparade. Súmate, os que aparade. Temos algo que contar, cosas para documentar. Falta tempo para comenzar. Non o vexas nunha cor, o arco da bella é mellor. Deixa de frustrarte, por favor. Así que súmate, os que aparade. Súmate, os que aparade. Ven, mergúllate nas redes, lembra respirar se podes. Aquí todos somos influencers. Vaille pregunta da xente, aquilo que non comprendes. Un falallero gato, ti que o entendes. Así que súmate, os que aparade. Súmate, os que aparade. Súmate, os que aparade. Teño que escribir unha canción, levando a comedia a máxima expresión. Nunha soa semana conseguí comezar o lunes e mal humor aquí. Así que súmate, os que aparade. Súmate, os que aparade. Así que súmate.